A Praza de Bastos de Ourense sumouse á celebración da campaña Quere o teu mercado, que ten como obxectivo visibilizar estes espazos de proximidade e que este ano se centra nas incorporacións de xente moza. Hoxe estamos celebrando Quero o teu mercado, a edición número 11 xa deste tradicional encontro xa no mercado, e o que se trata é de visibilizar os mercados a nivel mundial. Estamos falando de 4.000 mercados en todo o mundo que celebran o mesmo día coa mesma señalética con actividades a importancia dos mercados. Este ano, sobre todo, o lema é os xoves que se incorporan ao mercado, os vendedores xoves que están dando relevo xeneracional sobre todo produto de proximidade tamén. E coincide moi ben porque este ano nós tivemos dúas aperturas novas fai moi pouco tempo, e tamén algunha rianxeira que se van ir incorporar nos próximos meses tamén ao mercado. O Rianxo é unha zona que necesita unha intervención, e estamos moi contentos sobre todo de que aínda haxa xente xoven que se incorpora a vender eses excedentes de produción propia que ten. Así foi como pasaron a mañá todos aqueles que se achegaron ao edificio provisional, degustando unha tenreira de primeira calidade e desfrutando da música dun grupo tradicional.